algo máis para amenizar un pouco este evento. Empezamos coa Lalá de Outes, unha composición nosa que esperamos que vos gustara. Estamos ainda perfeccionando para poder gravala en algún momento. E agora a pasamos a algo máis vistoso, máis alegre, como é o noso Tres Cociñas, o noso tema Tres Cociñas. Se vai dicir máis chef Marrame. Eso despois. Bueno, pois boa tarde a todas e a todos. Grazas por estaros aquí, benvidos. Estaba pensando que ao escoitar o Alalá de Outes que compuseron as amigas de Ana Tajea, creo que non hai mellor canción que esa para justamente facer presentación dunha guía turística cultural como a de hoxe, non? Se Outes ten algo, sen dúbida, é paisaxe, non? Esa canción pois é un canto continuo a excelente paisaxe é o que nos recorda a todos cando non estamos en outras, non? E, bueno,
Quero, en primeiro lugar, agradecerlle a Terra de Outes que tivera ben, convidarme a facer esta presentación, a estar nesta presentación desta guía turístico-cultural, engadería o patrimonial, porque, sen dúbida, tamén quero felicitaros, evidentemente, constitúe un esforzo moi importante, un esforzo que se ve claramente que é produto, é froito dun traballo ao longo de moito tempo, elaborado en boa parte por San Mariño aquí presente, pero por todos os componentes de Terra de Outes, non? Agora tamén estaba pensando que estou rodeado de Tousans, que xa son, digamos, xente que leva traballado moito polo patrimonio nos últimos anos en Outes, non? E, bueno, pois, o que hoxe se presenta, o que a guía que hoxe nos vai a presentar Xan, pois, sen dúbida, é tamén o resultado dese traballo colectivo, en aquel sexa quen o asine e quen o concrete despois en papel. Quero dicir tamén que este esforzo, pois, complementa, coido eu, o esforzo que está facendo o propio sector máis vinculado ao turismo de Outes, non? Eu creo que nos temos que parabenizar porque en Outes temos un sector vinculado ao turismo, un sector hosteleiro e de outro tipo de actividades tamén vencelladas que é a envidia, a envexa da comarca e de moitos sitios, é punteiro en moitos aspectos, non? Creo que a ninguén se nos escapa que hai determinadas instalacións turísticas que son coñecidas a nivel internacional. Temos unha das mellores, non sei se hai alguén da outra parte, outras zonas da ría, pero posiblemente a mellor gastronomía de toda a ría témola en determinados locais ou podemos disfrutar de determinados locais de Outes. Por tanto, temos un sector do que, sen dúbida, nos debemos sentir orgullosos. E o esforzo que se fai nesta guía, o que fai acompañar e complementar, sen dúbida, o esforzo que fai o propio sector. Tamén, con humildade, tamén o esforzo que facemos dende o Concello por promover o sector turístico, non? Eu quero agora manter a colación que o ano pasado pusemos en marcha unha campaña, diría eu, inédita de promoción turística, inédita polo integral, non? O que quisemos facer é, de alguma maneira, darlle unha volta a todo o que ten que ver coa promoción e difusión do turismo en Outes, sempre complementándonos os esforzos tamén co seu destino, a ría de Muros e Noia. Non se trata tampouco de remar en solitario, non? Aquí, de novo, é un esforzo colectivo, pero fixémolo, non? E fixémolo obtendo distintos produtos, distintos resultados. Un deles é o propio logo que vedes aquí en Outes, non? Que é unha marca que queremos consolidar e difundir, que, por certo, foi deseñada por un creador local, ademais de escritor, Abel Tomé, ademais de escritor de novela negra ben coñecido, pois é xornalista e é diseñador gráfico e faino moi ben. Pois, como dicía, dotámonos dunha imaxe gráfica que queremos que sexa recoñecida, renovamos a propia página web, modernizando, poñendo a día, fixemos unha campaña, evidentemente, de difusión nos medios potentes, nos distintos medios, tanto a nivel comarcal como a nivel galego. Elaboramos un vídeo que seguro que moitos de vos vichedes, que de alguma maneira tamén trata de poñer en valor a excelencia turística de Outes. E tamén, no seu momento, pasa que eu creo que é outro tipo de guía, pois elaboramos unha guía, co apoio do noso técnico de turismo, que estamos aquí tamén, unha guía que ten todos os restaurantes, todos os hotéis que temos, as casas de turismo rural que temos en Outes, tanto en galego como en castelán. Como digo, é complementaria a guía que hoxe se presenta, porque, sen dúbida, a guía que fixo Xan ten un aspecto moi diferente, vai moito máis ao detalle no patrimonio, o que dicíamos, non? É o resultado de moito traballo durante moito tempo que el ven desenvolvendo, non? Pero son perfectamente complementarias e creo que os dan unha imaxe ou dan o que queremos que se dea de Outes, non? Unha imaxe do que temos, do moito patrimonio que temos, do paisaxe único que temos, e do que falamos tamén da gastronomía, das excelencias que temos hoxe en día en Outes.
Por a miña parte, máis nada, eu vou dar agora a palabra a San García, un dos Sans que temos aquí, como decía, que ten traballado moito tamén en exaltar, en dar conta do noso patrimonio. Estou lembrando agora o libro sobre carpintería da Ribeira e tantas outras cousas, non? Entón, San, cando queiras, moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas e, bueno, dicirvos que eu non sei os que están aquí comigo na mesa se teñen esa mesma sensación, pero desde logo non é habitual ver nun acto deste tipo un local tan ateigado con tantas. Eso denota que somos unha sociedade sana, unha sociedade con interés e unha sociedade encaminhada a un futuro mellor, sin dúda ninguna. Me encomendan a min a presentación daqui do compañeiro e amigo Xoán Mariño, algo xa dixo tamén o amigo alcalde Manuel González. Me encomendan facer unha presentación do autor desta guía turística, non? Eu coñecín a Xoán Mariño, vou intentar ser breve, porque definir unha persoa como Xoán Mariño non é fácil. Non é fácil en cuestións de tempo e de perfeccionamento da exposición, desde logo. Eu coñecino, pois, hai algo máis de 30 anos, xa choveu, a raíz de bueno, pois, do activismo cultural que tiñamos daquela, das inquietudes culturais que tiñamos e temos, e algúns dos que están aquí tamén sentados aí no público, participamos daqueles momentos. Pedimoslle a súa colaboración para integrarse un pouco en este que facer, non? Da cultura, da publicación, da investigación e comprobamos que, e eu teño comprobado desde logo que é un luxo ter unha persoa como Xoán Mariño entre nós. Din que é de Noia, eu teño as miñas dúdas a estas alturas se é de Noia ou é de Outes, porque eu considero desde logo un veciño do máis excelente. Evidentemente ninguén olvida as súas raíces, ni moitísimo menos, pero certo é que Xoán Mariño demostrou que ese amor que lle ten á súa patria, incluso tuvo a súa manifestación no seu compromiso político no seu día, ese amor que ten a súa patria, a Galiza, ese amor que lle ten aos seus veciños, a súa comarca, a Outes, a Noia, o manifesta continuamente. E o manifesta continuamente desde aí, xa digo, desde que eu coñecín, e seguramente de antes. El ten unha faceta que non lle gusta, ou parece, non sei se lle gusta falar ou non dela moito, é un pintor, para min é un pintor excelente. É unha faceta que eu boto de menos volver a estar cas obras pictóricas de Xoán Mariño. E aí expresa tamén ese amor ás nosas entes, ao noso paisaxe, ao noso patrimonio. Un amor que se manifesta tamén nas publicacións, no constante investigación e publicación, de poñer en valor, para o objetivo de poñer en valor o que durante tantos anos estuvo oculto, moitas veces por desinterés, por falta de iniciativa, e porque moitos ao mellor falábamos diso, pero despois hai que concretar. Porque é o que dicía Manolo, a guía turística. Daquela, Xoán Mariño estaba traballando nunha excelente obra que finalmente veu a luz, non sin algún traspé, que foi un libro sobre a obra de un dos exponentes do neoclásico, da escultura neoclásica en Galicia, que foi Ferreiro, non? Ten feito tamén un traballo que colaboramos moitos dos que estades aquí tamén con el no patrimonio histórico de outros. Poucas concellos poden ter o catálogo do seu patrimonio histórico artístico como temos nós. É un traballo encomiable, un traballo, desde logo, digno de concellos como que temos nós, porque concellos non é o alcalde, nin son eu, nin somos todos. Entón, temos de estar orgullosos todos desa posta en valor, dese pasado que ainda está presente aí en forma de retablos, en forma de esculturas, en forma de cruceros, en forma de obras. Ten publicado incluso estudios parroquiais, como o caso de San Obrente, estudio nunha parroquia rural. E, bueno, múltiples traballos que poñen de manifesto o que digo eu, ese amor
incansable, perpetuo ao seu país e a súa xente. Por aquelas publicou unha guía turística que eu traio aquí, é do ano 94, ademais podo me permitir o uso de que está dedicada a todo, a verdadeira hasta o fin dos meus días, e casualmente coincide, el me dicía cando me chamou de que me pideu para vir aquí, dixo encantado da vida para mí, que a guía turística era casi igual a que se fixo hai 27 anos. Non, esta foi a primeira que eu recorde, non houve outra anterior. Ou se houve unha no medio destas con outro formato diferente, pero ele me dicía de que basicamente que era o mesmo. Claro, eu cheguei e dixo, como vai ser o mesmo? Chego a claro, hai unha parte que a mera praia de Borollo sigue estando no mesmo sitio. O mirador do Berbeu sigue estando ali. Iso non cambia. Si, efectivamente, hai que retocalo porque houve, efectivamente, algún achado arqueolóxico posterior que apareceu despois da publicación recente, aparece aí, ou a actualización, evidentemente, pois daqueles lugares de interés, tanto de tipo administrativo como de tipo hosteleiro, que, bueno, evidentemente, hai establecimentos que antes non había e que agora hai outros desapareceron, e, evidentemente, hai unha parte que é a mesma, pero hai unha parte que é nova. E, desde logo, eu creo que o Concello de Outes reúne todas as condicións para promocionar, porque é unha fonte incansable, é unha fonte inagotable de recursos, desde a paisaxe hasta o seu pasado histórico, que habría moito que andar aí tamén. Eu me gustaría que algún día, eu cando veño aquí a Serra e salo da ponte de Ceilán, entrando xa cara a Ribas de Mar, e ves o monte do Castelo, imponente, presidindo toda a comarca, non habería máis felicidade para min que ver o Castelo de Outes restaurado. Sei que, efectivamente, ali queda pouco máis que un montón de pedras e iso que non vai ser posible. Pero quero dicir que todos os concellos, todos os lugares, teñen, dunha maneira ou doutra, o seu pasado. A posta en valor é cousa de nós. E San Marino demostrou que eso se pode facer. Gracias, Xan, pola túa aportación altruista, e nos explicarás un pouco, efectivamente, pois, o contido e o objetivo desta guía turística. Moitas gracias. Ben, de novo, quero expresar o meu agradecemento pola vosa presencia, porque en estes momentos actuales que vivimos un exercicio de valentía sobrepoñerse a medo colectivo que ainda pervive na sociedade por esta pandemia que vivimos sufrindo xa fai máis dun ano. Ben, agradecervos a vosa presencia ao alcalde que lle dá certo nivel unha relevancia a este acto, pero sobre todo as palabras de Xan García, tan garimosas, ensalzadoras. Pero eu creo que máis ben é el o que merece o pedestal, o que me pon a min, creo que merece el. Si hai alguén que o saiba despois de do Manuel Canai que mereza o título de fillo predilecto, é Xan García. E lanzo o guante aquí. Ben, agora vamos ao que nos gustou a todos aquí. Esta guía de Outes, esta guía que a Asociación Terra de Outes ven de publicar, foi escrita para unhas jornadas que fixemos ano pasado. Este é o cartel delas. A nosa primeira muiñada, unhas jornadas de Asociación do Patrimonio Cultural que facemos todos os anos. A finalidade era presentar aí, pero demoras con a imprenta, sobre todo, a versión final, e que a traducción fixeron demorar a impresión hasta o Nadal. En ese momento, na asociación decidimos que non era moi conveniente facer a súa presentación, un momento que empezaba a pechar todo de novo e que faría inviable a asistencia de público. E decidimos agardar
hasta que as circunstancias se relaxaron un pouco, se abriron un pouco a posibilidade de que vian outros concellos aquí. Cara a nova temporada turística, a que se vai chegando ao verán, pois sería o momento. E o momento escollámoslo na Semana das Letras, para, de alguma maneira, conmemorarnos tamén o 17 de maio. Ben, a guía, como dicía San García, é unha edición corrixida e aumentada daquela que me encargara o Concello en 1994, que se esgotou o mismo ano, con moito éxito, o mismo éxito que tivo unha versión que fixo a Asociación de Empresarios de Outes, que tamén se esgotou enseguida. E desde aquela, pois, non houve nada máis. Bueno, salvo os tipos que mencionou de patrimonio histórico artístico que escribín tamén por encargo do daquele entón alcalde Carlos López Crespo. Bueno, na sección territorios entendemos que esta guía é un instrumento imprescindible para atender a un turismo en alza, un sector que está en auxe por todas partes, un sector que, ademais de ser fonte de ingresos para a hostelería, é tamén motor económico para moitos outros sectores. A agricultura, a gandería, ben como aumenta a demanda, coa presencia cada vez máis numerosa de visitantes en Outes. Pero tamén outros sectores, do ocio, do comercio, da construcción, dos transportes, actividades vinculadas ao entretenimento como karting, equitación, sendeirismo, navegación, contribuen a fixar población en Outes. Digamos que este é a nosa grande área que se quer contribuir a evitar o despoboamento de Outes. Si vos parece moi exagerado, a min non, pero este despoboamento amenaza con que o propio Concello desapareza, con que lle boten as portas ao edificio municipal e que nos anexionen, me temo, a muros. Entonces, bueno, según que pode parecer exagerado, pero eu vexo a espada Mópolis aí colgada en riba de nós. Bueno, con esta finalidade de atraer turismo, que a economía de Outes se mova, tanto un soncinho, por menos, hoteles, restaurantes, casas rurales, o metemos aquí nesta guía, esta nova guía, pero sin todo o uso de detalle, porque esa información de detalle deixámola para a guía de Outes que editou o Concello o ano pasado. Aí, en esa guía, hai en cada sección códigos QR que remiten a unha página municipal que, a súa vez, remite aos usuarios esta información á página de cada un dos establecementos. E ali xa se encontran enderezo, teléfono e oferta que teñen de apartamento, de terrazas, de piscinas. Entonces, toda esa información aquí o viene. Xa está ao alcance de todo o mundo en esta guía que se difundeu moi ampliamente. Centrei máis no apartado cultural. Por eso, esta nosa guía de Outes non é unha guía ao uso, unha guía turística simplemente. É unha guía que ofrece información cultural para un turismo que cada vez máis numeroso, que demanda museos e monumentos. E aquí en Outes temos moitísimos. Iglesias, mosteiros,
construcións antiguas, medievales, unhas impoñentes, como esta de Ponte Afonso, castros, petroglifos. En todo isto está aquí, se ofrece a intención de non só ser conocido polos visitantes, sino tamén polos propios habitantes de Outes, que a miúdo descoñecen o rico patrimonio que posuímos. Non me cabe ninguna dúbida que muitísima xente pasa por dentro do concello sin lle prestar a máis mínima atención. Pasa todos os días por aquel sin miralo siquiera. E é un dos elementos dos edificios singulares do noso concello. Bueno, a guía ten 24 páxinas, outras tantas fotos, ou algo así. Foi un programa grande seleccionar a información que había que poñer aí e as fotos. Porque, dixo antes a Lucía, moitos de vós tendes estes libros na casa que os reparteu o Concello casa por casa cando se editou, Patrimonio Histórico Artístico de Outes, que eu escribí en 3 volumes. Hai aquí centos e centos de pezas de cruceiros, iglesias, imaxes religiosas, centos e centos. E escolleras foi un grave problema para mí. Ahora mismo, neste mismo momento, estou hasta arrepentido de non poñer nesta guía imaxes tan extraordinarias como esta, ou as de San Cosme, estas de Santiago ou San Miguel, estafas barrocas extraordinarias. Pero había que facer sitio a Añón, había que facer sitio a un pouco os hórreos e os moinhos, e inevitablemente quedaron fora xollas como estes cálices de Cando, este de San Pedro de Outes, este de San Pedro de Outes, o teoría de Cando, este Viril de San Cosme, o de San de Roma, incensarios, navetas, cruces profesionales, das que se pode facer un museo fantástico, un museo extraordinario de orfebrería, solo de orfebrería e os centros litúrgicos. Eu sei que a San García lle hubiera gustado que lle dedicara unhas líneas aos mestres represaliados polo franquismo no capítulo de Historia. Xesús Mato, hasta hai pouco o noso representante da sección marítima, gustaría que falara da carpintería de Ribeira nun capítulo. A Ramón Blanco, o noso secretario, que dedicaba máis espacio a Nicolás Añón. A sección de Amigos do Camiño les gustaría que dedicase un capítulo largo ao Camiño de Santiago por Outes. Pero iso implicaba sacar o que hai aí. E o que hai aí, tendes nas vosas mans, moita xente lle parece imprescindible. Que sacar de aí sería inconveniente, sería incongruente. Por eso, o problema de conciencia que é a responsabilidade miña, fui eu quen o seleccionei, e a culpa de que non este aí cousas que poden parecer importantes non é tan relevante, é exclusivamente miña. Bueno, se o metera todo, iba a sair outro libro. E non é o caso. Non é sobre que queremos ofrecer aos visitantes un libro, senón un compendio fácil de manexar, 24 páginas, con unha portada dando un diseño de Alfonso Costa en torno a es extraordinario, e igual que unhas ilustracións que van por dentro. Na contraportada hai 2 códigos QR que remiten as traduccións ao inglés e ao castelán que colocamos na nosa página web. Se alguén, algún turista quere consultar desa maneira, en ese idioma, e agora cos móviles novos, modernos, se pode facer facilmente así.
Espero, sobre todo, que sirva de base para o coñecemento do noso concello. Que os xóvenes de agora, nenos, no futuro, sintan curiosidade por esas cousas que están aí e se queren investigadas. Espero que, feito de esa inquietude, salgan a revolucir o nome do arquitecto que construiu o Sesán da Roca, o nome do escultor que fixo o Santiago Peregrino de esa parte. Eu non podo averiguar, en algún sitio está esa información. O igual que pasou co guía que fixen da Noia. A partir desa guía, moita xente despertou a súa curiosidade e empezou a investigar sobre moitas cousas. E hoxe, sobre Noia, hai un montón de libros escritos. Bueno, non vou presumir que fora ser o iniciador desa efervescencia cultural que hubo, que hai en Noia. Pero, bueno, outra vez o meu gran tarea para a difusión do patrimonio histórico, artístico, cultural, tamén paisaxístico do noso concello. Por a minha parte nada máis, espero que vos guste. E agora vamos cantar outra cantarera estajea, e a continuación estades todos invitados a tomar uns pinchos os viños con nós. Refrescos os menores, na cafetería desta mesma Casa de Cultura. Bueno, pues gracias pola paciencia, en todo caso. Rematado este acto tan solene, en el que nos vimos moi de negro, tamén moi solenes e tal, por dentro de negro nada. Nós por dentro somos multicolor, polo tanto, tiñemos que acabar con festa. Empezamos moi solenes, pero temos que acabar estilo Tajera. A primeira peza que vos interpretar neste bloque é Masterchef. De verdade, os talios culinarios están facendo moito mal nas casas. Moito mal. Eu falo por o noso Pepe, pero creo que vos ides ver moi identificados. Perdón. Pepe ten os nervios. De fava
aquí, pero unha estrena así máis oficial. Temos en chamar a este tema, en Función de Begoña, influencers de Lojón. Por qué? Porque nós estamos fartos destas influencers que salen continuamente, que se fotografía de morritos, que se non sei que enseñando a casa, que enseñando a piscina, que isto, que lo outro. Para cando unha influencer do Lejón como Dios manda? Unha influencer rural como Dios manda? É como estas viñetas de Davila, porque daros de conta que son buenísimas destas mulleres rurales con unha retranca tremenda. Pois nós reivindicamos ese papel e nós queremos ser tamén influencers do Lejón. Que me? Jargo que me. Quero ser, quero ser, quero ser, quero ser influencer, todas las manejos, y en nuestra concentración, como el mandilón, uso tachos de colores, para abrir el récord, es para hablar un costeño, un teléfono, a las gotas de goma. Pero de tacón, no me dio la reina, hace un titón, hace la crónica, te lo digo yo, por tocar de pillo, puse en el motor, te grito que quiero ser, pues esa canción, no me dio cariñero, bailar un reggaetón, te grito que quiero ser, pues esa lejón, que me suena la Coruña, que también en Nueva York. Quiero ser influencer, todas las manejo, enseño en todas, cuando viene yo, tanto regalado, vuelvo con sus labios, que con tu leía, hasta parte sol. Caballado mito, toda pro mayor, y se caballita, saca un furor, teniendo verdura, travero color, poder ir tranquila, puse mi ascensor, te digo que quiero ser, pues esa canción, no me debo cariñero, bailar un reggaetón, te digo que quiero ser, pues esa lejón, que me suena la Coruña, que también en Nueva York. Quiero ser influencer, todos los manejos, que me patrocinen, otro rapidón, teño moito cargo, e sacando as flores, gracias bajo público, otro pérfimo, jalleta en la oreja, con muller fatal, quiero ser influencer, sí, influencer rural, te grito que quiero ser, pues esa canción, no me dio cariñero, bailar un reggaetón, te grito que quiero ser, pues esa lejón, que me suena la Coruña, que también en Nueva York, te grito que want to be influencer of the song, y me pide lo cariñero, ya sin reggaetón, te grito que want to be influencer of Lejón, follow me La Coruña, follow me Nueva York, la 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 la, a ver, definitivamente temos que buscar un final, outro día acabamos de unha maneira, outro de outra, un chispún, algo. Para a próxima. Para a próxima temos un final de acorde ao influencer. Sí. Bueno, que disfrutemos. Sí, estou fora, sí. Sí.
Outro mellor ou así. Outro cuarto de hora ou así. Outro un cuarto de hora ou así. Cuarto 20 minutos.